Os viños da denominación de orixe Rías Baixas non deixan de crecer en vendas cada ano. Os seus albariños son moi demandados, pero as adegas levan anos elaborando outra especialidade que cada ano aumenta o seu éxito, os viños espumosos. Para poñer en valor esta especialidade e promocionala, o Concello de Cambados volveu a poñer en marcha a feira Espop. Trátase de recuperar un pouco o tempo perdido no cal non se pudo celebrar e, bueno, e consolidar un evento que eu creo que Cambados, sen lugar a dúbidas, é o lugar aceitado para celebralo e esperamos que siga medrando por moitos anos. A gran acollida que tivo a feira Espop no seu regreso é unha demostración máis do éxito que están tendo os viños espumosos da denominación de orixe Rías Baixas. Viños que están triunfando, son viños de recente salida ao mercado, a verdade é que non levan moito tempo aínda no mercado, pero están funcionando de maravilla e non me extraña, porque a verdade é que os probas e son produtos excelentes. Cada vez mejor, cada vez hay más bodegas que lo están haciendo y en épocas como esta además pues es una delicia tener estos productores que hacen un producto tan bueno como es el espumoso de Rías Baixas. Na feira participaron 12 adegas. Para as compañías é unha gran oportunidade para mostrar os seus espumosos. Pois eu penso que isto ten moita proyección, isto é o futuro. Ao final isto hai que facer eventos como este, danlle máis repercusión e eu penso que este é o camiño a andar. E sobre todo pois dar a coñecer, non? O produto dos cada día hai máis bodegas con espumantes, probar as diferentes calidades, as diferentes feituras, hai varias maneiras de facelo e dar a coñecer pois a todo o público que se acerque, non? Os diferentes espumantes. As xornadas contaron con música e tamén con gastronomía. Pola feira pasaron chefs como Yayo da Porta que aportaron diferentes elaboracións para maridar cos viños espumosos. Ostras, volandeiras a galega, que estamos en temporada de volandeiras tamén, e logo un platiño quente que son unhas fabas estofadas con callos con bacalao pil-pil, un platiño de cuchara moi quente, moi rico, e o noso paté de mariscos e algas de Yayo da Porta, que é un paté que facemos a base de algas e mariscos e que vai estupendamente cos blancos e un aperitivo estupendo para calquer data. Ao longo da fin de semana, centos de persoas pasaron polos xardíns de Torrado. A cifra de vendas da feira foi moi numerosa.